Moi bons días a todas e a todos. Acompáñame hoxe Cruz da Fonte, eu que Permui, para presentar todas as actividades que estamos preparando dende o Concello, por suposto co CIN detrás sempre colaborando, para presentar, como decía, as actividades que que queremos desenvolver en torno ao 25 de novembro, a campaña de Compostela en Negro, que este ano vai a xirar en torno a 4 accións. A primeira delas ten que ver co reparto, un reparto importante de máscaras, de 4.500 máscaras a través das farmacias de todo o termo municipal de Compostela, en colaboración co Colexio Oficial de Farmacéuticos da Coruña, que de forma moi xenerosa e colaborativa aceptou participar nesta proposta. Ademais, repartiremos outra cantidade importante entre os diferentes colectivos de mulleres e de colectivos LGTBI e un proxecto tamén en colaboración, outra segunda acción moi importante, neste caso en colaboración co Colexio de Psicología de Galicia e co Colexio de Traballo Social, creando un Compostela en Negro dende a casa, un proxecto que consiste que a través de unha microweb e a través dun xogo de postais se irá construindo un xogo de postais para achegarnos a aquelas persoas que queremos. A idea desta proposta é contra esa cultura da violencia, a cultura do cuidado, do respeto, da conciliación, baixo ese cancelo de en negro dende a casa. Ademais, se está traballando nunha videoperformance para rodear dunha forma simbólica a cidade cunha gran cinta negra, tecendo por medio das casas da cidade histórica, da zona nova, dos barrios e das parroquias de todo Santiago. Nesta actividade vai a colaborar artista performance Mónica Mura. E ademais, e por iso está aquí Cruz da Fonte, un ano máis, estamos elaborando unha peza audiovisual na que falan diferentes homes da nosa Compostela rural, que plantexa a súa visión das violencias. Creo que un documento que xa está prácticamente acabado, as entrevistas están xa feitas e polo que di Cruz, as testemunhas de todos e cada un deles son importantísimas para ver o valor e a conciencia que se está adquirindo en todo o que ten que ver ca violencia machista. Está previsto que o resultado final, ese audiovisual, se proxecte a través, por suposto, das redes e tamén nos diferentes espazos da nosa rede de centros socioculturais, que sabedes que está totalmente condicionada tamén polas circunstancias, e veremos cando o poderemos facer, pero esa é a nosa idea. E despois tamén utilizando diferentes pantallas que existen no espazo público da cidade, poder pasar ese vídeo. Deseñamos todas estas propostas como un rayo de denuncia e de esperanza ante as violencias machistas, a violencia machista. Topámonos nun ano gris, moi triste, marcado por as consecuencias sanitarias e socioeconómicas desta terrible pandemia que afecta a todo o planeta. Aquí levamos moitas horas falando neste mesmo espazo de como nos está condicionando a todos os efectos. Neste contexto, seguen a ser, por suposto, as mulleres as máis afectadas, porque a COVID que está sementando máis desigualdade, e iso nos obriga a intervir dunha forma máis proactiva que nunca. Todos os datos estadísticos que foron publicados polo Observatorio contra a Violencia Doméstica de Xénero polo Consello
Xeral do Poder Judicial, durante o primeiro semestre do ano 20, pois as denuncias din ese informe que as denuncias por violencia machista reducironse, pero claramente eso é únicamente un espellismo, porque a partir do mes de xuño, cando empezou o desconfinamento, pois todos os profesionais que traballan con mulleres en situación de violencia de xénero, pois perciben claramente un aumento das denuncias de atención por parte das vítimas, o que conleva pois paralelamente a un aumento das denuncias por violencia machista. O confinamento simplemente pois o que fixo foi agachar e agravar a realidade e a vida de moitas mulleres que sofren esa violencia machista. O descenso desas denuncias, polo tanto, solicitudes de atención especializada por esa situación de malos tratos tanto físicos como psicolóxicos, pois debeuse a que estaban baixo a amenaza constante dos seus agresores, porque evidentemente estaban convivindo con eles. Unha situación que claramente na que temos que estar moi vixiantes nesta segunda onda. De aí que sexa tan importantísima pois esa campaña, a campaña deste ano, con esa proposta de Compostela en negro dende a casa. Onte mesmo pois volvíamos a agardar un minuto de silencio por outras dúas mulleres, esta vez asesinadas, pois unha delas nas Illas Baleares e a outra en Xirona, como sempre polas súas parellas ou exparellas. Son xa 41 vítimas mortais son este ano, e son pois 1074 dende que o 2003 pois empezaron a contabilizarse xa de forma oficial. Son pois un millar de tragedias, un millar de familias destrozadas e centos de nenas e nenos orfos. Ante esta lacra pois e ante esta cultura machista, dende Santiago como colectivo, como cidade, como concello, pois volvemos un ano máis ao lema Compostela en negro, a denunciar esa situación e a confirmar e ratificar que seguiremos traballando arreo para reverter estes números e para reverter estas desigualdades. No Concello pois imos camiñando paso a paso. Dende o mes de outubro, xa se comentou no seu momento, pois está operativo e funcionando o grupo de policía local de atención ás vítimas de violencia machista, o grupo Bioxen. Sabedes que se asinou un convenio entre o Concello de Santiago e a Dirección e a Secretaría de Estado de Seguridade. Tamén durante o confinamento se puxo en marcha a campaña Rompe o Silencio. Temos xa lista a Casa Xoana Torres para que con un protocolo COVID-19 que cando se poda pois abrir a todas as actividades futuras pois permita convertir aquelo nun lugar de encontro para todas as mulleres da nosa cidade. Eu quería recordar o grandísimo traballo que se está facendo dende o CIN, dende o Centro de Atención da Muller de Compostela, pois máis as grandísimas dificultades ocasionadas por este contexto que estamos vivindo, o estado de alarma e a crise sanitaria. Durante todo o confinamento, o CIN pois mantivo o seu número de usuarias, que no caso de Santiago foi idéntica a dos anos anteriores. Quero decir que estamos seguras de que a campaña deste ano vai a ser un éxito. As máscaras son un elemento absolutamente imprescindible neste momento e as queremos utilizar para seguir traballando e sensibilizando a cidadanía para seguir traballando na erradicación desta situación tan cronificada e que nos afecta a todas. Eu quero darlle as gracias ao Colexio de Farmacéuticos da Coruña pola súa generosidade e colaboración. Eu creo que as farmacias
sempre tiveron ese espírito social de acompañar e polo tanto demostran con esta implicación ese traballo que fan e dende logo pois a sempre colaboración do Colexio de Psicólogos de Galicia e do Colexio de Traballo Social. Nada máis, pasolle agora a palabra a Uki, que nos vai a contar un pouco polo miúdo pois cales son estas propostas que acabamos de exponer. Bueno, nada, ampliar un pouco máis, se cabe, o que adiantaches. Eu creo que este ano tivemos que diseñar a campaña de Compostela en Negro tendo en conta a situación na que vivimos. Bueno, como normalmente sucede con esta acción que é totalmente social e que ten moito que ver coa cidadanía, tratamos na medida do posible e da dificultad que temos este ano, pero tratamos de facer este esforzo por traballar con as diferentes grupos sociais. Por un lado, os colexios de profesionais que nos poden apoiar e que son como intermediarios entre a cidadanía e o Concello, tendo claro que este ano non podíamos facer un reparto de material, por exemplo, aos comercios, porque era inviable. Entón, este apoio penso que ven a suplir un pouco e a poder que toda a cidadanía teña posibilidade de conseguir unha máscara das farmacias. Ademais, simbolóxicamente, penso que era importante manter esa sensibilidade, ese espírito que normalmente ten Compostela en Negro de achegarse, de cubrir de negro, de reivindicar, porque ao mesmo tempo que é unha campaña de loito contra lo que está sucedendo, tamén é unha campaña de loito, pero de loito de revolta. Entón, queríamos escenificar contaremos con público, pero con moi pouco público e dentro das posibilidades e das normas que temos establecidos, de cubrir de algún xeito Compostela en Negro. Entón, simbolóxicamente colaboramos con Mónica Mura, que é unha muller que traballa en sus prácticas artísticas, son performáticas, e que ainda fai pouco fixo unha especie de vestido que tamén tiña que ver co tema do peche, e das distancias sociais. Entón, unha muller de Compostela nos parecía tamén que era un vehículo que nos podía axudar a contar o que queríamos escenificar. Entón, por medio dunha lona de máis de 40 metros ou de 30 metros, imos cubrir simbólicamente Compostela. Dende todos os edificios entrarán polas ventanas, sairán pola porta, e queremos que socialmente tamén se sinta ese loito en súa doble vertente. Por outro lado, comentar un pouco máis tamén o da microweb, que é un espacio como a dificultade de que sexan de facer actividades na rúa ou nos espacios públicos, pois pensamos ademais que estamos traballando moita xente dende as casas, o cal tiñamos que reforzar o que podíamos sensibilizar dende esos espacios. E aí surdiu a posibilidade de crear unha especie como no antigo eran as postais que recibíamos e que iban e volvían contando un pouco situacións. En este momento eu creo que é tamén interesante recoller esa dinámica de poder comunicarnos, xa que non podemos comunicarnos con abrazos e con bicos, comunicarnos por medio do oral e da escrita. Por medio, en este caso, da tecnoloxía que nos permite este tipo de actividades e de accións, pois creo que vai ser un pouco o que queremos crear é ese vínculo entre xente, que alguén reciba unha postal e que poda mandar outra, sempre detrás con o tema de sensibilizar sobre todo aos homes no cuidado. E, que si, deixo a palabra a Cruz. A sensibilización dos homes, neste caso os homes do ámbito rural, pois Cruz da Fonte ten moito que decir, porque acaba de facer un traballo, creo que, como repito o que dixen antes, totalmente revelador
da actitude con que se enfrentan os homes do medio rural compostelán ante esta situación, non? Si, por sin adiantar así moito o contido final desa peza documental que estivemos realizando destas últimas semanas, si decir primeiro agradecer ao Concello por seguir traballando máis que nunca, ademais nesta época, pois desde o rural e facendo estas reflexións, e tamén os homes que participaron que dunha forma xenerosa, teño que dicilo que así foi, pois fixeron un pouco de autocrítica sobre a responsabilidade como homes nesta loita. Quería empregar unha frase que me gustou moito, que usou un dos homes que entrevistamos, que decía: se non nos val na época que estamos ir pasiño a pasiño, hai que dar brincos. Entón a reflexión é: eses brincos de onde veñen? Teñen que vir desde dentro, desde reflexións internas. Non val só con declararse desde fora non son machista, sino analizar desde dentro que está pasando. Realmente son máis machista do que pensaba, teño aí cousas que teño que empezar a cambiar, pois o que falaba Mercedes é o que todo relacionado coa corresponsabilidade no doméstico, cos coidados, co propio concepto de ser home nun entorno co mellor o que se espera. Bueno, non quero adiantar todos os contidos das reflexións porque a verdade é que son interesantes e o que queremos é pois, un pouco que esas reflexións se abran para outras reflexións tamén, que remexamos aí un pouco conciencia, que chamemos pois, esa responsabilidade individual para o cambio, que máis que nunca creo que é necesario. Vanse distintas pezas, non están aí na montaxe, a peza así longa, ao mellor serán 15 minutos e despois serán pequenas pezas para difundir, claro, no momento no que estamos, pois será unha difusión, o que comentaba Mercedes, a través das redes sociais. O reparto das máscaras a través das farmacias será a partir do día 23, do 23 ao 25, non? Coincidindo con esa semana na que queremos que canta máis xente pois utilice esa máscara, que por suposto está homologada a nivel de calidade, unha calidade total, e que vai a ir debidamente empaquetada, bueno, con todas as garantías sanitarias preceptivas, non? 4.500. Sí, 4.500 máis ou menos, vai a ser unha cantidade importante. En Santiago creo que hai 60 e tantas farmacias, entendemos que ao mellor non se incorporan todas, pero si nunha porcentaxe, polo que sabemos, bastante importante. Van a facer ese traballo de distribución, entendendo que son neste momento pois uns lugares de encontro e polo tanto pois entendemos que vai a funcionar moi ben. Entendo que este ano non está previsto convocar ningún tipo de movilización, non? Bueno, é posible, eu non quero adiantar acontecementos, pero creo que sí que se vai a facer algo, que os colectivos están preparando algunha acción que por suposto pois terá que plantexarse pois nos termos necesarios do momento que estamos vivindo, non? Se farán pois accións parecidas ás que fixo hai escasas semanas a hostelería ou que fixo tamén o sector cultural hai un mes, pois entendendo que se fará pois eso, guardando as distancias e ordenadamente, con controis e todo o rollo, pero creo que sí que se está preparando algo. Tamén decir que nos aquí a nivel institucional leremos un manifesto o día 25 pois ás 12 da mañá entre todos os grupos da corporación. Sabedes que no pleno ordinario do mes de outubro aprobouse unha moción conxunta que asinamos os 4 grupos. Entón, se hai algunha pregunta. Neste tema non hai. Non sei se o ten. Non. Non que podes facer. O seu
velle tranquilo. O se velle tranquilo. Sí, non queres facer ninguna pregunta sobre o relativo ao que dixo Branca ou Goretti? Non? Queres comentar algo sobre os hermanos? Creo que me preguntes si queres, se non... No, pero bueno, se dentro do goberno tedes algo que comentar sobre esa negociación dos remanentes e por que a comisión non está convocada aínda, sobre todo sobre as formas. Sí, no, supoño que eso se vai a resolver inmediatamente, que está previsto que, vamos, a estas alturas supoño que xa falarían con ela. E quizás sobre todo sobre as formas que estades mantendo a pouca transparencia e das presas sempre, bueno, pues eso non... A ver, a situación que estamos vivindo quero decir que todo o mundo está a lume de carozo en todo, porque o acordo sobre os remanentes é moi recente, eso pois obriga a que todo o que ven despois se teña que facer con presas, pero é mellor facelo así que non facelo. Entón, pois evidentemente, se houbera máis folgura, pois se faría con outro cronograma, pero evidentemente todo condiciona. Vale, pois moitísimas gracias. Gracias. Quería que me preguntaras por la... No. Se la deixamos para outro día, isto hai tempo de sobra. Sí. No, por contestarlle casi en directo, pero nada, xa como... Que non sei se... Pois contestamos, entón veña. No, pero todo isto se está escoitando. O making of. Pois está moi ben. Bueno, pues, todo teu entón sobre esa guillería para a cultura que propoñen eles, como vedes vos? Si sei que Branca fixo referencia a unha experiencia co Auditorio de Galicia, con as axudas directas ao sector hai uns anos. Eu o que quero decir, e ela o sabe perfectamente, é que funcionaron máis que regular. Por non decir que foi un caos, ela sabe perfectamente o que dixo daquela a interventora, daquela tiñamos unha interventora que dixo que claro, que un organismo subvencionado non podía convocar subvencións, polo tanto repetir esa fórmula neste momento non é posible. Tamén teño que recordarlle que a última convocatoria de acción cultural na súa época, que é a bianual de 2018-2019, acaba de resolverse agora, de desbloquearse, porque foi realmente unha convocatoria fallida. Ela sabe perfectamente que moitos colectivos renunciaron a esas axudas porque era imposible de xestionarse, e agora, pois 2 anos despois, recibirán as que si se mantiveron pois os cartos daquela convocatoria. Nos estamos, ela tamén é coñecedora, neste momento traballando para que dos remanentes do 19, 600.000 vayan para ao tecido cultural de Compostela, neste caso o profesional, para todo tipo de cooperativas, de persoas físicas, de empresas do sector cultural de Compostela. Ademais teremos nos orzamentos do ano 21 a partida especial para as axudas, que neste caso irán destinadas a todo o tecido asociativo. Polo tanto, nos estamos traballando dunha forma absolutamente consciente. Ela sabe perfectamente, Branca sabe perfectamente as limitacións que temos en materia de cultura os concellos, todos os concellos. Aí nos podemos contratar, e o que imos facer, e contratar evidentemente para que moitos das producións culturais do ano que ven se fagan en formato para streaming, entendendo que isto pode durar tempo, e polo tanto todo está pensado e todo está articulado para seguir apoiando ao noso tecido cultural, que, como ela moi ben expuxo na súa rolda de prensa, pois aí ten un peso moi importante na cidade. Somos conscientes diso, creo que demostramos nestes meses
a través de un programa intensísimo de cultura ese apoio permanente. Nada máis. Sí, pois moitas gracias. Vale.